Son algúns veciños da Rúa Merced a Coruña. Fartos de ver circular os coches con exceso de velocidade, decidiron iniciar unha campaña para convidar os condutores a levantar o pé do acelerador. Atendan. Os límites están claros, pero moitos condutores fan caso omiso. Pasan por aquí demasiado rápido. Miña nai é moi maior e cada vez que ten que cruzar o paso de peatóns, pois o pasamos un poquinho mal, la verdad. Algo hay que hacer, sobre todo esta esquina que es ciega, vienen doblando también de acá de la otra calle y efectivamente muchas veces tenés que tener mucho cuidado para cruzar, que no pasa en otras calles. Vendo que os sinais de tráfico convencionais non bastaban, os veciños utilizaron dúas árbores como soporte para uns cartéis de feitura caseira nos que, sen perder o humor, piden o máis básico, respeto. Situáronos nas marxes dun paso de peóns especialmente conflitivo, nunha zona moi transitada entre semana, na ruta cara a varias escolas e moi próxima a un club deportivo. Creo que son algo difíciles de ver. O máis importante creo que é poñer moitos señais, máis así de color branco, para que se den conta, máis resaltos. A lo mejor frenan para poder leerlos, o sea... Hai quen cuestiona o poder disuasorio dos cartéis e pide pasar das boas palabras á acción. Nada, que non se van a enterar. Aquí o único que nos enteramos é se nos meten multas ou se nos pilla un radar, así de claro. Es penoso. Lo que tienen que poner sería un radar y aplicarse estrictamente la velocidad y poner multas. Solucións rigorosas para un problema de seguridade vial que levan meses denunciando.